Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremosles do Día Europeo do Enoturismo que se celebra este domingo. Falaremosles das actividades que hai preparadas na Ruta do Viño Rías Baixas e tamén no Concello de Cambados. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Este domingo celébrase o Día Europeo do Enoturismo e na Ruta do Viño Rías Baixas teñen preparadas algunhas actividades como unha xornada de portas abertas. Nela participan algunhas adegas como Lagar de Besada en Meaño. A adega Lagar de Besada, situada na parroquia meañesa de Xil, convídanos a vivir o albariño a través do enoturismo. Este domingo, Día Europeo do Enoturismo, abre as súas portas para que o visitante poida ver a adega e ademais participar nas súas labores, como o degüelle dos seus escumosos burbujas de baladiña. O horario de visita será de mañá de 12 a 2. Nos como bodega familiar pequena temos unha visita ao que a nosas instalacións e explicamos todo o proceso de elaboración do viño, se queren participar en algo de como vamos a facer o degüello dos espumosos e despois é unha degustación de dous dos nosos viños. Aunque traballamos solamente a variedade albariño, queremos ver a diversidade que dá o albariño en diferentes colleitas. Ademais da bodega e dos viñedos, Lagar de Besada conta tamén cun pequeno hotel rural onde as habitacións levan o nome dos seus viños. Como é unha casa grande, temos habitacións, que cada habitación leva un nome dos nosos viños e bueno, é outra alternativa para dormir, por decir así, encima dunha adega, non ao lado dunha adega. É outro concepto da xente que entende un pouco de enoturismo, que se sorprenden. Aínda falta moito por dar a coñecer, pero bueno, son alternativas diferentes. Lagar de Besada é unha bodega familiar de gran tradición que comezou a súa andaina na década dos 80 e sempre estiveron dispostos a introducir os seus clientes no mundo do viño. Estamos, desde sempre, por decir, sempre estamos abertos a que o público se introduzca no mundo do viño, se dé a conocer un pouquiño estas instalacións que estamos moi preto das cidades, é outra alternativa de sair un domingo. Os seus produtos, albariños, destilados, un escumoso e mesmo unha gelé de albariño son os principais atractivos para os seus clientes, a máis do entorno no que se atopa a adega. Eu creo que todos os produtos, non tanto sexan os nosos produtos como o entorno, son parellas novas que lle gusta ou están empezando a introducirse no mundo do viño e despois é o entorno de todo o que é o salnés. Para Lagar de Besada, o enoturismo é unha alternativa moi interesante para promover a adega. Sempre te das a coñecer un pouquiño mellor, é unha alternativa moi interesante porque tratas de persona do que estamos detrás dunha botella de viño co consumidor final, e si, sempre son vantaxes. Pero para gozar desas vantaxes é preciso un traballo constante. Vai lento, é todo un proceso lento, pero vaise vendo que hai unha suma importante pouco a pouco, non?
Isto é cuestión de moito tempo, traballo, constancia e o importante que vaya aumentando as visitas. Nesta xornada de portas abertas que se celebra o domingo, o Día Europeo do Enoturismo, tamén participan outras adegas da DO Rías Baixas, como Zárate, en Meaño, Mar de Frades, en Meis ou Terrasgauda, no Rosal. Tamén abrirá as súas portas Pazo Quinteiro da Cruz, en Ribadumia, con visitas guiadas aos seus xardíns, ás súas adegas e aos seus viñedos. O domingo ás 11 da mañá ou ás 5 da tarde poderemos achegarnos ao Pazo Quinteiro da Cruz, situado en Lois, no concello de Ribadumia. Ali descubriremos o espectacular entorno onde se elaboran os albariños Quinteiro da Cruz. Lo que tenemos pensado es hacer unas jornadas de puertas abiertas con visitas guiadas a los viñedos, visitas guiadas también a las dos bodegas, a la bodega antigua y también a la bodega de elaboración, es una bodega ya con la tecnología actual. Después también en las visitas se harían también a los jardines, enseñándole pues todo las variedades también de plantas que hay, la zona de la capilla, alpendres, o sea, un poco todo la zona etnográfica también que hay, ¿no? Tamén se poderán degustar os seus viños, logo de coñecer como se elaboran. En principio lo que sí haríamos sería una explicación en la bodega de los 3 vinos que se elaboran en Quinteiro da Cruz, que es un albariño clásico, un albariño que pasa también unos meses en barrica de roble francés Alier, y cuando permite la climatología se elabora un vendimia tardía. Se explicarían los 3 vinos y se trataría de degustar un albariño. A adega Quinteiro da Cruz conta cunha historia de 30 anos. É unha adega de carácter familiar que conta con case 3 hectáreas de terreo dedicadas ao cultivo de albariño. Está rodeada de xardíns declarados de interese botánico e ornamental, con plantas e árbores dos 5 continentes e cunha das maiores coleccións de camelias da provincia. Lo que tenemos es unos viñedos propios rodeados de jardines declarados de alto interés botánico y ornamental. Aparte, pues tenemos unas piezas por la finca pues de alto valor histórico y artístico también, que se pueden admirar también, y una colección de camelias pues muy espectacular. Hay más de 1500 variedades de camelias diferentes y entonces, bueno, ahora en este momento están empezando a abrir las camelias asancuas y alguna camelia sinensis, pero vamos, ya van empezando a abrir. Después también tenemos pues unos vinos que se elaboran aquí en la propia finca, también unos vinos muy peculiares, ¿no? El albariño clásico o el albariño de barrica y el vendimia tardía, como os comentaba. Y después también hay una zona en la que también podremos enseñar y explicarle a la gente que nos visite todos los productos de enoterapia que se realizan con el vino. Realizamos con nuestros productos, se realizan jabón de vino albariño, sales de barna de vino albariño, serum, y también con camelia se hacen también cremas hidratantes, jabones, serum, aceites de camelia. O sea, creo que es una visita pues muy completa, una visita quizá diferente a las bodegas tradicionales. En Quinteiro da Cruz levan xa un tempo promovendo os viños Rías Baixas e as súas paisaxes a enoturistas de todo o mundo. Con el enoturismo pues también estamos recibiendo visitas de gente de muchísimos países, prácticamente de los 5 continentes, que vienen a lo largo de todo el año a visitar el jardín. Visitan el jardín, visitan las bodegas, visitan los viñedos y degustan también los vinos. Y entonces cogen y se llevan una idea muy clara de lo que son los vinos de Rías Baixas, se marchan encantados de los vinos de Rías Baixas también y bueno, de los paisajes que tenemos alrededor. A maxia que esconde o Pazo Quinteiro da Cruz é o que máis sorprende ao visitante. Se encuentran sorprendidos de lo que encuentran dentro de la propiedad, porque lógicamente al pasar por la carretera se espera pues una bodega mucho más pequeña y al mismo tiempo pues una bodega más puramente bodega, ¿no? Y lo que se encuentran es con un conjunto de bodegas, de jardines, de bosque, de viñedos, de rincones que te van sorprendiendo a lo largo de la finca, y también pues la variedad de plantas que te comentaba antes, que el jardín está declarado de interés botánico y ornamental, tiene plantas y árboles traídos de los 5 continentes, se siguen trayendo también, y entonces pues bueno, se van a ser muy gratamente sorprendidos, y del patrimonio también histórico que se va encontrando, ¿no? A lo largo de la finca con objetos. Y bueno, mismo ahora tenemos, ¿sabes?, antiguos lagares, antiguos molinos, también lagaretas también de piedra, pues entonces, bueno, se van a ser muy gratamente sorprendidos. Para Quinteiro da Cruz, o enoturismo supón unha importante fonte de ingresos e durante todo o ano. El enoturismo yo creo que es fundamental por la alta calidad de los vinos que tenemos en Galicia,
de los conjuntos que tenemos alrededor también de las bodegas, tanto en monumentos, patrimonios, las gentes, los restaurantes que hay. Es un conjunto único en Galicia que está trayendo cada vez más gente y, lógicamente, la puesta al día en cuanto a innovación, a tecnología que va acompañando este turismo está trayendo cada vez personas de un nivel medio alto, que es lo que te va a dejar al final una fuente de ingresos en Galicia que es muy importante y a lo largo de todo el año. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. Neste Día Europeo do Enoturismo participa tamén Pazo Baión, en Vilanova, que ofrecerá un 50% de desconto nas súas actividades. E Pazos de Lusco, en Salvaterra do Miño, sorteará unha comida entre os seus visitantes. Martín Codas, en Cambados, ademais da xornada de portas abertas, ten organizado un show cooking. Bodegas Martín Codas, en Vilariño, Cambados, celebrará o Día Europeo do Enoturismo abrindo as súas portas aos visitantes e cunha actividade especial, un show cooking a cargo de dous cociñeiros con estrela Michelin, Rafael Centeno e Alberto Prelcic. Este ano, como unha iniciativa diferente ás outras que habíamos feito, organizamos unha jornada de show cooking con unha catamaridaje coa colaboración de dúas estrellas Michelin que temos en Galicia, o restaurante Maruja Limón en Vigo e o restaurante Silabario en Tui. Estamos moi contentos porque tivo unha acollida impresionante, en menos de 4 horas cubríronse as plazas dispoñibles e esperamos que sea unha jornada moi divertida, moi entretida e que todo o mundo se divirta. Os dous cociñeiros do Grupo 9 prepararán cada un en directo e ante o público 4 elaboracións especiais inspiradas noutros 4 viños da adega. Esperamos que sea unha sorpresa para ese día. Vai ser moi interactivo, todo o mundo que queira participar vai poder participar, vai ser moi interesante porque vai nos ofrecer o punto de vista destas dúas estrellas Michelin, o punto de vista no seu maridaje na súa cociña con 4 dos nosos viños. Van a ser 4 dos buque insignia da nosa bodega, como non o albariño Martín Codas, a nosa crianza sobre Lías Martín Codas Lías, o noso albariño parcialmente fermentado en barrica Organistrum e a vendimia tardía Galaecia. Martín Codas súmase tamén á xornada de portas abertas con 2 quendas de visita o domingo pola mañá, ás 11 e ás 12, que inclúen percorrido pola adega e degustación de viño sen ningún custe pros visitantes. Temos un cupo máximo por cada un dos horarios, onde recomendamos que fagan reserva previa vía email ou de maneira telefónica chamando aquí á bodega. Todavía hai plazas dispoñibles. Bodegas Martín Codas leva desde os seus inicios aberta a visitas, pero de xeito máis profesional desde hai uns 4 anos, e ofrecen diversos paquetes nos que combinan visita á adega, a viñedos, á ría ou mesmo o casco histórico de Cambados. A bodega estivo sempre aberta, tivo sempre abertas portas para todo o mundo que quixera vir a coñecela, pois non te podo dar datos concretos, pero si xa hai máis de 15, 10 anos que a xente ven visitar Martín Codas. O que fixemos nos últimos 3-4 anos é intentar profesionalizar un pouquiño todo isto. Que quere dicir? Aproveitar todo o que temos ao noso redor, a localización da bodega é unha localización maravillosa para potenciar todo o enoturismo, entón o que fixemos foi facer paquetes concretos que inclúen distintas actividades, non só que falan do viño, senón que falan de todo o que ten que ver co viño, que é o que o rodea o viño, o que está ao noso alrededor. Entonces, a día de hoxe temos distintos paquetes, distinta oferta que ofrecemos a todo aquel que queira vir a coñecelos. Seguimos mantendo o que é a visita tradicional á bodega, pero tamén ofertamos máis cousas para aquel que non sexa de Galicia ou que sexa de Galicia, pero que queira aprender máis das Rías Baixas, do Val de Salnés, do Albariño, da viticultura, do mar, que poida facelo. Entre os seus visitantes o que máis chama a atención é a particularidade da viticultura da zona e os seus viños. O que máis lle chama a atención ao visitante eu creo que é un conxunto de todo. Temos visitantes de todos os tipos, visitantes que é a primeira vez que visitan unha bodega, visitantes que na súa vida han visitado un montón de bodegas e sobre todo tamén temos visitantes que o que queren é aprender máis, que xa saben un pouquiño pero queren aprender máis. O que máis chama a atención é as particularidades da viticultura que temos en Rías Baixas, todo o potencial que ten o viño albariño para convertirse,
xa é un dos grandes viños blancos de España, é un dos grandes viños blancos a nivel internacional, todo ese potencial e sobre todo un pouquiño a historia, o conjunto, o que é Martín Codas en si, o que representa Martín Codas. Para Martín Codas, o enoturismo é unha importante liña de negocio que lles permite afianzar clientes. É unha nova liña de negocio, é unha liña de negocio estratégica, é moi importante porque a mellor promoción é o boca a boca ou boca a orella. Entón, ter na bodega máis de 10.000 personas anualmente que veñan aquí, que estén con nós como mínimo unha hora connosco, do seu tempo libre, das súas vacacións, é o mellor regalo que nos podemos ter, porque o tempo é algo moi preciado na sociedade actual. Entón, as persoas están nos regalando un pouquiño do seu tempo. Entón, iso o que fai é que noso traballo tamén é intentar fidelizalas connosco para que logo, cando volvan ás súas cidades de orixen, ás súas casas, que pensen e que recorden na visita de Martín Codas, porque iso o que vai facer é que pensen no viño. E que cando ao mellor pasen por un escaparate dunha tenda e vean un dos nosos viños, acórdense da visita, e quizá eso incentivalles a escoller un dos nosos viños. É unha liña de negocio moi importante, moi estratégica a día de hoy para Martín Codas. O domingo pola mañá, de 11 a 2, Martín Codas estará tamén aberta a todo aquel que queira comprar ou realizar degustacións de produto. Pois para chegarse a todas estas adegas, o Concello de Cambados habilitará autobuses o domingo e non será a única actividade que organice o Concello pro Día Europeo do Enoturismo. O domingo ás 12 no Salón José Peña haberá un concurso de cata amateur. Cambados, como capital do Albariño, participa tamén deste Día Europeo do Enoturismo. O Concello habilitará autobuses para facilitar a chegada ás adegas este domingo, pero ademais acollerá no Salón José Peña a segunda edición do concurso amateur de catadores. Concello e Ruta do Viño Rías Baixas decidiron reeditar esta iniciativa tralo éxito acadado na primeira edición. Hai praza para unhas 200 persoas ás que se les achegará nocións básicas sobre a cata e que logo terán que identificar 5 viños nunha cata cega. No Salón José Peña imos a facer unha cata para amateurs de viños onde técnicos do Consello Regulador, que sempre colabora con Cambados codo con codo, pois vamos a facer unha cata, como decía, para todas aquelas persoas que queiran vir, disfrutar dos bons caldos e, sobre todo, pois recibir unhas nocións por un técnico que a todos nos gusta, bueno, pois coñecer cada vez máis as características e os nosos viños. Polo tanto, pois vai ser unha mañá moi agradable onde todos os amantes do viño, do enoturismo, do conxunto histórico, do mar, da gastronomía, van a disfrutar en Cambados destes placeres. Para Cambados é moi importante potenciar este tipo de turismo en torno ao mundo do viño. É importantísimo para Cambados potenciar o enoturismo. Están subindo pois uns niveles importantes os visitantes que veñen polo enoturismo. E gracias a ese esforzo que comentaba antes dos adegueiros, cada vez son mellores tratados, as bodegas teñen sala de catas e explican os criterios e características dos nosos viños e se vai moi contento o visitante. Polo tanto, suelen volver. Temos constancia de que suelen volver. A celebración deste Día Europeo do Enoturismo está impulsada por Recebín, a Rede Europea do Viño, quen, por certo, o vindeiro día 14 deberá decidir entre Cambados e Jerez cal é a nova capital europea do viño. Nos temos potencial suficiente e ilusión suficiente como para ser capital europea do viño, do Cidades do Viño. Que apoios están tendo aí? Institucionales todos? Nos temos máis de 110 apoios, falamos de asociacións, clubs deportivos, administracións, a Xunta de Galicia, Tour Galicia está aí, Diputación de Pontevedra está aí, a Xunta de Galicia en pleno está aí, concellos da comarca están aí, é dicir que... Queda un par de semanas? Temos, efectivamente, sí, o 15 de noviembre sabremos o resultado, iremos Se decide en Italia? A Marsala, en Italia, actual cidade europea, os finalistas é Jerez e Cambados, para nós é un orgullo estar na final, porque Jerez é unha cidade, máis de 250.000 habitantes, cun referente tamén, bodegas casi tan importantes como as da nosa denominación de orixen, e polo tanto sabemos tamén que eles teñen un potencial enorme, pero nós, insisto, temos potencial e ilusión para poder ser capital europea. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia.
Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Achegámoslles agora outras novas do sector. A Cámara de Comercio de Vilagarcía de Arousa organizou unha misión inversa dirixida a prescriptores de opinión e distribuidores de viños en Suiza. Grazas ao convenio asinado o pasado mes co Consello Regulador da DO Rías Baixas, as empresas desta denominación poderán participar gratuitamente nesta acción de promoción. Esta misión comercial enmárcase no Plan de Fomento das Exportacións Galegas FOESGA 2013 e ten por obxecto dar a coñecer e potenciar a comercialización dos viños galegos con denominación de orixe no mercado suízo centroeuropeo. A Cámara Arousa tamén organizou a misión Exposición de Londres, que se desenvolverá do 24 ao 28 deste mes, con 12 empresas participantes, ademais de outra misión en Porto Rico e República Dominicana entre o 6 e o 15 de decembro. Unha delegación do Consello Regulador da DO Rías Baixas participou a pasada fin de semana no inicio da campaña de recollida de olivas na comarca de Cazorla, en Jaén. Precisamente o presidente do Consello, Juan Gil, foi o encargado de encender a maquinaria nunha cooperativa. Os presidentes de ambos consellos reguladores, Rías Baixas e Sierra de Cazorla, apostaron por unir esforzos e difundir cada un dos produtos e establecer estrategias para dar a coñecer e comercializar tanto o aceite cazorleño como o viño galego, xuntos ou por separado. A produción mundial de viño aumentou en 2013, alcanzando os niveis de 2006, segundo indica a Organización Internacional do Viño, que destacou entre outros países a Chile e a Argentina. No que vai de ano, a produción vinícola acadou 281 millóns de hectolitros, fronte aos 258 de 2012, e iso a pesar de que houbo unha diminución das terras dedicadas á viña, en particular en España e Italia. Segundo a Organización Internacional do Viño, a viticultura perdeu 300.000 hectáreas entre 2006 e 2013. A produción en España rexistrou un incremento do 23%, con máis de 40 millóns de hectolitros. O sector vitivinícola recibirá 4 millóns de euros para facer fronte aos pagos tras a vendima. A compañía Gedesco creou un fondo de desconto de pagarés específico para isto. Tanto produtores como bodegas ou calquera outra empresa do sector poderán obter a liquidez que necesiten para continuar con normalidade cos seus negocios. Gedesco Service Spain SAU, con sede en Valencia, está especializada no desconto de pagarés que facilita a liquidez a empresas e autónomos desde hai máis de 12 anos. Pois ata aquí o programa de hoxe. Xa saben que Orixe e Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora. Ata entón, disfruten da semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.